Elixe con quen queres pasar o teu día. A. Maruxa. B. Noelifornia. Elixeme a min. Se escolliches a Maruxa, o seu día comezará ás 7 da mañá. A ver, preguiceiro, son as 7 da mañá. A levantarse. Que escolles? A. Levantarte. B. Seguir durmindo. Se te levantas, irás con ela ao campo. Veña, apura, que hai que sachar. Estarás traballando toda a mañá. Pero se decides dormir, Pero ainda estás así. Podémote coma. Veña para arriba. traballarás igual. Estás canso de traballar toda a mañá. Que decides? A. Seguir axudando. B. Descansar. Se decides axudar, estarás carretando cousas todo o día. Pero se decides descansar un anaquiño, Descansa, si ti descansa. Xa traballarás o doble. Parco. e a hora de comer, que escolles? A. Dicir que non tes ganas. B. Comer todo. Se non tes ganas, ela mirarate seriamente e dirá: Como que non queres? A que non quere? Un, dous. Veña, que non xo teña que meter na boca. Abre aí. se finalmente comes todo, Quedache con fame. Que son as sotillas, unha pedazo de fruta, un flan, unhas fresas, unhas rosquillas que comprei na feira. Que queres queixo? Queixo. Traeche queixo. Que queres? e por último remata o día. Maruxa quere darte ovos da casa. Que fas? A. Rexeitalos. B. Collelos. Se decides rexeitalos con educación, Como? Pois nesta casa non entras máis. ela mirarate mal. Pero se decides collelos, ela alegrarase e daráche 20 euros por pasar o día con ela. Se escolleses a opción B de Noelifornia, espertarías tranquilamente sen alarma, tomarías un vermú na terraza dun bar, lle sacarías fotos a Estetic e axudarías a futuros guións para redes sociais. Deberías haber elexido esta opción?